Esta é a nova imaxe que loce a rúa Herminia Fariña de Meaño. A vía acaba de experimentar unha completa reforma, gañando amplitude, facilitando a mobilidade na zona onde se teñen rexistrado dificultades de tráfico, en especial co paso de autobuses. Pasamos dun vial de 6-7 metros a un vial de 12 metros. A súa vez, añadimos ou dotamos de os servicios básicos. Añadimos saneamento, añadimos telecomunicaciones, electricidade, recollida de aguas pluviales e dotamos tamén de acera. A reforma permitiu crear zonas verdes nun lugar ademais estratéxico polas distintas dotacións públicas que hai na zona. É un vial que une o centro do pueblo, neste caso Meaño, co colexio, co centro de maiores, co centro de saúde, co pabellón de deportes e co futuro multiusos. Para esta reforma investíronse máis de 520.000 euros. A metade deste orzamento asumírono as arcas municipais. A outra parte achegou na Xunta a través do Fondo de Cooperación Local. Aliu e elexida entre máis de 90 proxectos, só houbo 20 proxectos que foron elexidos e un deles foi o que presentou o Concello de Meaño, non? Polo tanto, para nós é unha alegría poder estar aquí, comprobar in situ que efectivamente todos eses obxectivos cos cales se presentaba saíron adiante e se fixeron a máis dunha maneira excepcional. O acto, que tamén asistiu rapazada de Meaño, serviu tamén de homenaxe a Herminia Fariña, autora que se lle dedica a vía. O momento para reivindicar a injustiza que hai respecto a Herminia Fariña Cobián, que resulta ser unha gran descoñecida, aunque era unha persona que viviu e morreu citando, poetizando todo o que era Pontevedra, sobre todo que onde morreu a aldea do Salnés. Ademais dunha estatua que lembra a escritora, a rúa conta tamén con esta outra placa cun dos seus poemas en homenaxe á súa aldea.